Centos de veciños de Lalín seguen sen auga nas súas casas por un consumo excesivo detectado nos últimos días que aínda se está investigando. Na zona urbana o servizo xa está restablecido, pero os problemas continúan noutros puntos. O Concello está repartindo auga entre os afectados e xa lle pediu explicacións á empresa concesionaria. Ola, que tal? Moi boas tardes. O corte de auga en Lalín prodúcese no medio da seca máis grave en Galicia dos últimos 40 anos. Para atopar unha falta de auga tan severa como a que vivimos este agosto, temos que remontarnos aos anos 90. Unha seca tan prolongada de 6 meses, a verdade é que é unha cousa xa rara. E dende o 19 de febreiro ata hoxe, pois as cantidades medidas son realmente cativas. Son aproximadamente a cuarta parte do que sucede un ano normal. Se teñen que coller o coche, este é mal momento para encher o depósito. Os prezos dos combustibles seguen disparados e alcanzan cotas que non víamos desde a primavera pasada. O litro de diésel anda xa por riba de 1,80 euros. Outra imaxe do día é a do desaloxo da praia do Trampolín en Ceuta. Centos de inmigrantes foron trasladados de forma voluntaria a campamentos provisionais. A policía mandoulle recoller as súas pertenzas e separounas por a súa orixe para evitar liotas. O turismo é sinónimo de emprego en sectores como a hostelería e non só nos lugares máis ateigados, tamén nos concellos pequenos e medianos. Para moitos, estes empregos supoñen unha porta de entrada ao mercado laboral. Santiago é un deses concellos onde se nota o turismo. Moitos dos que pasan o verán en Galicia cambiaron hoxe o traxe de baño pola roupa de chuvia e achegáronse ata a capital para visitar a catedral. Así están as ringleiras para entrar. E nos deportes, Jeremai ten unha oferta do Hull City. Esta mañá vímolo adestrando con normalidade en Abegondo despois de visitar as instalacións do club inglés. O Hull City aínda non contactou co Deportivo, só co xogador. Fálase dunha operación de ata 50 millóns de euros. A chuvia doxe sabe a pouco, pero benvida sexa. Estamos con temperaturas por debaixo do habitual. Esta tarde os termómetros poden caer ata 8 graus no interior. O centro de Lalín xa recuperou a suministración de auga e no rural comezará a estabilizarse nada a partir das 3 da tarde en poucos minutos. Con todo, o Concello mantén a situación de emerxencia e abriu unha investigación para saber que hai detrás dun consumo de 1,5 millón de litros de auga en poucas horas e que baleirou os tanques municipais. Nunca, aquí llevo 18 años, nunca había pasado así, de esa forma. Esta é a imaxe que reflicte a gravidade da situación. Camións cisterna cargando auga directamente dun río casi seco. Non había absolutamente nada, ni unha gota, siquiera. Coas reservas baixo mínimos, os veciños tiveron que tirar de manual de supervivencia. E como vos arreglastes? Con garrafas de auga. Indo á fonte e collendo garrafas de auga. Fregar a mão, o que se fai sempre na casa. O detonante do caos foi un pico de consumo desorbitado dun 1,5 millón de litros en poucas horas, que baleirou os tanques municipais. A xente mosqueouse por eso, porque non houve unha aclaración deles. Situación crítica que comezou na tarde-noite do martes e que obrigou ao consistorio a activar un plan de choque urxente con 4 medidas principais. Que solamente unha, non? Sí. Reparto de auga embotellada. Baixada da presión da rede ao 75%, prohibición do uso para actividades non esenciais e control técnico dos depósitos cada 2 horas. Agora xa sale clara, pero bueno, atrás ainda non me sale clara. Debe ser que ese grifo ainda non funcionou de suficiente. O sector máis castigado a hostalería. Hoxe, afortunadamente, a auga volveu correr polas villas, pero o susto segue no corpo. Aquí o meu compañeiro estaba un pouco nervioso por eso, pola cafetera, por a louza. Viñeron repartindo garrafas de auga e tal, pero bueno, a ver, para os negocios iso non é a solución. Malia que o servizo comeza a estabilizarse, a alerta segue acesa. O Concello insiste, o consumo debe ser solidario se se queren evitar estes cortes. Hai unha investigación aberta para saber ata onde chega a responsabilidade de Aquadeza, a empresa concesionaria.
Tamén hai problemas ca auga no Campo Lameiro. A suministración está ao límite. A seca obrigou a pechar a piscina municipal e esta noite poderían comezar os primeiros cortes. Iria Tena. Pois si, os mananciais que abastecen o depósito municipal están ao mínimo, así que se estas febles chuvias non o remedian, esta mesma noite poderían comezar os cortes na suministración aquí no concello do Campo Lameiro. Polo momento xa vemos que a escaseza de auga obrigou a pechar a piscina municipal, xa que o sistema de limpeza da piscina non dá funcionado con tan pouco caudal. E polo momento o prioritario é o abastecemento das casas. Pechada por seca. Así atopamos hoxe a piscina municipal do Campo Lameiro. Decidimos pechala porque o sistema de limpieza que ten pola depuración é por desborde e ao non poder meterlle auga limpa do depósito, pois non traballa en perfectas condicións. Non poden meterlle máis auga do depósito porque as reservas municipais están baixo mínimos. Algúns mananciais onde capta o concello secaron e o principal está ao 10%. Sí, este é un dos manantiales máis grandes que é por bombeo e normalmente solía estar ao 80, 100% e xa ves pola tal que está un 10, un 15%. Así que o máis probable é que esta noite no Campo Lameiro fagan os primeiros cortes para tentar recuperar os niveis nos depósitos. Nos concellos veciños de Cuntis e Moraña a situación tampouco é boa. Ambos municipios captan auga do río Umia, cuxo caudal está ao límite. A situación do Umia é alarmante, vamos a ver, porque se seguimos consumindo non só vamos a ter problemas no uso doméstico, senón tamén o vai ter o propio río, que leva moi pouquiña auga neste momento, e vai ser pois un tema tamén ecológico. Por iso, un bando municipal proíbe dende hoxe o uso da rede para piscinas, limpeza de coches, baldeos ou regas de xardíns. O que estamos solicitando á población é que se limite o consumo de auga para uso doméstico e aquelas industrias que os necesitan nos procesos industriales, que tamén lle pedimos que reduciran o consumo, e todas aquelas cousas que sean de primeira necesidade. Piden un uso responsable da auga. Temen que de seguir así haxa que tomar medidas máis drásticas nos concellos que beben do Umia. Noutros concellos buscan solucións a longo prazo. En Curtis, na comarca de Betanzos, estudan dragalo en coro para que poida almacenar máis auga. Xoel Rodríguez. Sí, limpar e dragar este encoro en pleno río Mandeo, que ten unha capacidade aproximada para uns 60 millóns de litros de auga, pero que actualmente se atopa con estes niveis de reservas. Estamos en directo co alcalde desta localidade de Curtis, con Javier Caínzos. Moi boa tarde. Boa tarde. En primeiro lugar, cal é a situación en canto ao abastecemento de auga neste concello? Bueno, primeiro quero trasladarlle unha mensaxe de tranquilidade a toda a poboación, a todas as empresas que están asentadas no noso término municipal e no polígono industrial, e a toda a poboación en xeral, dado que cas medidas que adoptamos e co compromiso e a responsabilidade co que está actuando a poboación en xeral e as empresas, garantízanos manter o abastecemento con total normalidade. E quero recalcar claramente que en ningún momento ningunha empresa ni ningún abonado deixou de ter un servicio de abastecemento de agua pública hasta a data. Falamos da dragaxe e da limpeza deste encoro de A Castellana. O obxectivo é buscar unha solución un pouco máis a longo prazo, non a falta de auga. Bueno, hoxe en día estamos aquí presentes nun lugar que é básico e fundamental para o Concello de Curtis, porque planificamos fai 6 anos esta actuación que puxemos a funcionar o 23 de xullo e que é o que nos garante o abastecemento de agua para o polígono industrial e se fora necesario para máis. Que precisamos? Ti o acabas de comentar. Urxe levar a cabo este dragado desta presa, que é unha presa estanca construída preto de fai 70 anos, e comprobamos con esta situación que preto do 70% da capacidade está ocupada polos sedimentos e acumulación de rastres de terra, de folla ou de maleza, que fai que non dá a rentabilidade que todos esperábamos e que queremos. Por eso estamos traballando xa no coste que pode ser aproximado como desarrollar esta actuación e levar a actuación a maior brevedade posible. Moitas grazas, Javier Caínzos, alcalde de Curtis, por atendernos. Xa ven situacións e medidas que se toman máis a longo prazo para combater a falta de auga. En este período de 6 meses, dende o 19 de febreiro ata agora,
pois agora levamos recollidos 180 litros por metro cuadrado, daquela foran 225, o sea, estamos a falar de uns poucos litros máis, pero efectivamente aquel ano foi tamén un ano moi seco, moi seco. Desde finais de febreiro, Santiago sofre a seca máis grave das últimas décadas, peor que a de 1990. O motivo son as poucas chuvias que se registraron desde finais de febreiro. Apenas se recolleron 180 litros por metro cuadrado, a cuarta parte do normal para esta época do ano. A isto súmase as altas temperaturas deste verán. Así vai o río Tambre o seu paso pola Ponte Maceira e así ía este mes de marzo. O seu caudal baixou drásticamente tras meses sen precipitacións. Vai claramente máis baixo do normal. Na zona de praia incluso que hai aí, evidentemente non hai tanta auga, sí que notamos. O motivo son as escasas precipitacións que se rexistraron dende finais de febreiro ata hoxe, apenas uns 180 litros por metro cadrado, cando só en xaneiro e febreiro deste ano chegamos aos 720. Varios días en xullo, varios días en agosto, sempre chove en verán. Este verán, nada. Dende o 19 de febreiro ata hoxe, pois as cantidades medidas son realmente cativas. Son aproximadamente a cuarta parte do que sucede un ano normal. Nestes 6 meses houbo 49 xornadas con precipitacións escasas, o que hai que sumar 10 días onde a auga caída foi de menos de 0,1 litros por metro cadrado. Sálvanse desta seca moitos concellos onde este verán houbo treboadas e precipitacións abundantes. Aquí, pois eso, non houve cantidades importantes de chuvia dende o mes de febreiro e iso acumula un déficit hídrico importante, unha seca severa, que agardemos que se poda paliar coas xoias do outono. A esta falta de precipitacións hai que sumar as altas temperaturas en Santiago de Compostela. A máxima foi o 5 de xullo con 38,1 graus. E, bueno, levamos en todo o verán 21 xornadas con temperaturas por riba dos 30 grados, que tampouco é moi habitual en Compostela, non? Compostela e comarca, digamos, non? Entón, efectivamente, eso non axuda a nada. A conca do Tambre xa está en prealerta por seca e dende o Concello de Santiago xa dende finais de xullo estableceron medidas de aforro e uso responsable da auga. As esperanzas están postas nas chuvias de outono, onde deberían recollerse uns 900 litros por metro cadrado ata final de ano para chegar ás reservas de auga dun ano normal. En canto aos incendios forestais, mellora a situación no de Ponteareas, que xa está controlado tras queimar 70 hectáreas. Na provincia de Ourense tamén está controlado un lume que comezou de madrugada e con 5 focos en Maceda. Preto de quedar extinguido está tamén un incendio na parroquia de Moreiras, en Boborás. A provincia de Ourense tamén está chegando o fume dos incendios do norte de Portugal. O Sergas chegou mesmo a recomendar pechar as ventás en Ourense cidade. Imos ata Portugal ca última hora. Brais Suárez. Pois si, o incendio de Boticas no distrito de Vilarreal foi definido esta mañá polo alcalde da localidade como un tsunami de lume que provocou esa nube de fume que se estendeu despois polo interior sur de Galicia. Agora entra en fase de resolución tras 5 días de loita intensa contra as lapas, pero segundo as cifras oficiais, aínda hai ali máis de 300 bombeiros e 3 medios aéreos para evitar reacendementos que están a ser o maior problema destes días. É a mesma situación que se vive nos outros dous grandes focos do norte, o de Torre de Moncorvo en Braganza, que se declarou tamén hai 5 días, e o de Arouca en Aveiro, un dos máis violentos. Ambos os dous danse por dominados, pero hai en total 1.500 efectivos no terreo polo mesmo motivo, para evitar que os ventos poidan reactivar o lume. En xeral, a baixada das temperaturas axudou a calmar a situación nunha semana que está a levar ao límite os corpos de extinción. Agosto é un dos meses de máis desprazamentos e os condutores xa están notando no peto. O prezo do combustible segue subindo. Fíxense nos datos, o litro de gasolina custa de media un 70, subiu un 18,5% desde que decaeu a rebaixa do IBE dos carburantes a principios de xullo. Aínda máis encareceu o diésel, que custa de media case 1,83 euros o litro. Parece que o contador non vai a parar nunca. España encadea a 7ª semana consecutiva con subas dos prezos dos carburantes. Hoxe son os máis altos dende abril. As guerras de Ucraína e de Irán bloquean sobre todo a chegada de gasóleo. Sé que ha subido mucho, que está subiendo, pero en el entorno en el que estamos de guerras y de petróleo y Hormuz, pues es lo normal.
Tamén hai que ter en conta que se van reducindo os descontos nos impostos que aplicará o Goberno. Este mes son 10 céntimos por litro. Nada, isto é o plan de integral de resposta que o Goberno sacou coas medidas fiscais que afectan aos impostos especiais que se aplican aos hidrocarburos e que o consumidor ten a súa disposición para o seu coñecemento. A suba coincide cunha das épocas con máis desplazamentos do ano. Hai quen poda forrar e quen non. Eu non podo evitar lo que son agente comercial e teño que andar por aí, pero busco onde me sale máis barato. A min o gasoil barato non me gusta. Non sei se é que está ben, que está mal, a mí non me gusta. Intento botar sempre en gasolineras boas, ¿va? Pasa que lo bueno es que aplicamos mucho o intentamos inculcar mucho lo de la conducción preventiva y eso parece que no, pero se nota muchísimo. O sea, el mismo vehículo conducido por distintas personas consume distinta manera. Entonces, la conducción efectiva y la económica aquí se ven resultados. Con todo, os prezos en España seguen por baixo da media europea, pero para ver combustibles realmente baratos habería que buscar no arquivo. Así eran hai 15 anos. Ha elegido usted gasóleo diésel E-Plus Neotel. A xente xa que digo, mira pos precios, mira pa nós e compartimos unha sonrisa e decimos, bueno, a ver que ven mañán. Pois mañá xa é oficial, os prezos de referencia subirán un chisco máis, arredor dun céntimo. Enche o depósito é unha das dores de cabeza dos condutores, a outra é aparcar, sobre todo nas grandes cidades. Un estudo do Concello da Coruña estima que faltan case 500 prazas de aparcadoiro na cidade. Hai carencias en varios barrios, como por exemplo no de Monte Alto. É unha das zonas máis demandadas da Coruña. Los de Monte Alto vivimos en Monte Alto, non outro lado. Un barrio en crecemento con poucos espazos para deixar o coche. É horrible, aparcar en Monte Alto é horrible. Os baixos que hai están a facer vivenda en vez de facer praza de garaxe. É imposible, todo mundo ten 3-4 coches por casa e bota contas, non hai. Hai que buscar garajes porque é moi difícil, está todo moi saturado, cada vez vive máis xente aquí. As obras de renovación do mercado municipal deixaron o barrio sen aparcadoiro público e a principal superficie comercial sen servizo. A xente mesmo que ven ao mercado, pois se non ten onde aparcar, marcha. Entonces iso é malo para todos, polo menos pos que teñen os puestos, o cliente non ten onde aparcar a marcha. Que pusieron los arbolitos, si quieras o no, vale, que está moi bien, que dan vida al barrio, todo lo que queramos, pero quitan plaza. Después el mercado, que no dan abierto el aparcamiento. Fueron muchísimos coches los que salieron del mercado que tienen que aparcar fuera. O aparcadoiro do mercado está pendente dunha nova concesión que deberá asumir os traballos de adaptación por valor d'1 millón de euros. Va para largo, porque es que no se sabe cuándo lo van a abrir. Y es un aparcamiento que nos hace falta, que urge en el barrio que lo abran. Serán, en todo caso, 154 prazas de estacionamento das 500 que estima o Concello que necesitaría Monte Alto. Seguimos na Coruña. A reforma do Parque de Santa Margarida entra na súa recta final despois de meses de traballos. A principal zona verde da cidade reabrirá con novos servizos a finais deste mes. Mariola Pedreira. Si este Parque de Santa Margarida é un dos principais espazos de esparcemento da Coruña que comparten todas as xeracións, ben para pasear ou para facer deporte. As obras de renovación de todo este espazo permitirán dotar de novos servizos, novas zonas verdes, creación de sendas peonís, parques infantís e tamén zonas para facer deporte. Tamén se contemplan novas zonas axardinadas, como esta situada diante da Casa das Ciencias. Nestes momentos ultimanse os preparativos para poder reabrir todo este espazo ao público. Será a próxima semana, coincidindo coa tradicional romaría que pon fin ás festas de verán na Coruña. E vengo aquí todos os días, en cuanto puedo, e non vou máis a ningún lado. Aquí vengo todos os días pola mañá e pola tarde un pouco. Todo o que cabe, millor creo que quedaron. A ver agora ou usarlas como queda. Moito deron que falar estas imaxes. Son duns obreiros de Lugo que literalmente tiraron a casa pola venta.
Este é, claro, un caso extremo, pero o certo é que o verán é unha época de moito cambio de mobiliario. Os servizos de recollida están saturados e compre esperar máis do habitual para desfacerse destes obxectos de gran tamaño. Esta imaxe que ninguén quere ver, pero que tristemente se repite nas rúas das cidades e mesmo no rural. Impera a falta de civismo. En Santiago, o 50% das 18.000 recollidas anuais son de pertenzas depositadas directamente na rúa sen previo aviso ao servizo de recollida. Por aviso estamos collendo uns 25, 30 diarios. O resto todo é sin aviso. Isto dificulta a organización dos operarios e atrasa un servizo que normalmente é de 24 horas. Nalgúnas cidades, as esperas para a recollida de voluminosos pode demorarse ata máis dunha semana, sobre todo no verán. No verano é máis complicado, porque hai as mudanzas dos estudiantes, sacan dos pisos para renovar, entonces aí é máis complicado. 4 ou 5 días, como moito. Tampouco se poden deixar montañas de lixo. Hai un límite de 4 ou 5 enseres por vivenda. Nos últimos anos, os concellos veñen detectando un aumento na demanda de retirada de voluminosos, o que está obrigando a reforzar os servizos de recollida. Desde o mes de abril, maio, puxemos en marcha un reforzo da recollida de voluminosos e o que conseguimos foi reducir os tempos de espera. En este momento prácticamente non temos avisos pendentes, estáse dando o servizo entre 24 e 48 horas e reducindo tamén o número de queixas que había casi nun 90%. En xeral, a recollida de voluminosos organízase a través do teléfono. Comunicalo previamente, ter unha recollida organizada, coordinada, con ese aviso previo, permite mellorar o funcionamento do servizo, facelo máis eficiente, non sobrecargar o servizo e, sobre todo, pois tamén un aforro ás arcas municipais que, ao final, pagamos entre toda a cidadanía, non? Moitos mozos teñen dificultades para acceder a unha vivenda, pois para eles a Xunta acaba de lanzar axudas para que se instalen en concellos de menos de 10.000 habitantes. Un exemplo, Santa Comba, Demetrio Morenza. Sí, con 9.442 habitantes, Santa Comba sería un deses concellos nos que a partir de agora os menores de 36 anos van poder solicitar esas axudas. Son as axudas que publicaba onte o Diario Oficial de Galicia e que se poderán solicitar a partir do próximo 27 de agosto ata o 16 de novembro para a compra ou para a autopromoción de vivenda, unhas vivendas que non poderán superar os 250.000 euros e unhas axudas como máximo de 15.000 euros por vivenda. Non só fan rebaixas as grandes superficies comerciais, nas vilas, nas tendas de toda a vida, tamén é posible atopar gangas. En Boiro, por exemplo, organizan ata o sábado unha feira chamada Forestock. Boiro converte as tendas físicas en postos de feira e saca á rúa parte do xénero da tempada de verán que xa remata. A Forestock é unha cita cos descontos do comercio local, do de proximidade. Ofrece máis confianza, é máis cercanía, como se fora familia, falas con eles como se fora familia. Agora facemos todo 30 ou 50. A verdad que son uns descontos moi llamativos en roupa de marca ou en zapatillas ou accesorios que tamén temos moitísimo. Eu tiña que mercar aí uns zapatos e o precio que están hoxe, pois de maravilla, a verdade. Unhas botas de cowboy, por exemplo, nestas mesmas ofertas o ano pasado, compreinas por 50 euros de piel. Tamén hai edicións de saldos no inverno. En Boiro, uns 20 establecementos ofrecen descontos durante estes días, ata o sábado. As ofertas estarán á vista na rúa, pero tamén no interior dos comercios que participan. O precio de rebaixas estaba a 19 euros cada prenda e agora collín a 9 euros cada prenda. A 130 y se me han quedado en 108, 30%. Costaba inicialmente, creo que eran unos 17 euros y lo he conseguido por casi 7, 6,99. Así que muy bien. Tenemos todavía muchas tiendas por aquí, por la zona, para seguir recorriendo y a ver si encontramos alguna otra rebaja o alguna otra oferta que queramos aprovechar. Boiro convértese nun gran centro comercial aberto, coa esencia da atención entre veciños. E a prezos ademais rebaixados. Ademais de roupa e calzado, o escaparate da feira inclúe sorteos e tamén actividades de lecer. Cada vez máis concellos pequenos e medianos apostan polo turismo, un sector que segue medrando e xerando emprego.
Daniel ten 21 anos e atende peregrinos e turistas ao pé mesmo do camiño portugués. Sela credenciais, responde dúbidas, dá axuda e explica os recursos que ofrece o Concello de Ames no caseto que abriu este mesmo mes. Vengo solo los veranos, durante el resto del año esto no abre. Habría que ver si a lo mejor, como el año que viene es año jacobeo, a lo mejor pues sí que abre más tiempo, pero por lo general abre solo en temporada alta, que sería pues desde el 15 de junio hasta el 15 de septiembre. Este año, como el caseto abrió hace poco, abrimos en agosto y terminaremos en octubre. O emprego que xeran os que visitan Galicia vai máis aló dos grandes centros turísticos tradicionais. Este albergue vai facer 10 anos e está xestionado por voluntarios. Contratamos persoas que teñen dificultade en encontrar outro traballo, persoas con discapacidade, persoas que por a súa edad non encontran traballo en outro sitio, e tamén nais, principalmente, porque son todas mulleres, ahora mismo son todo mulleres, pois que por motivos teñen que traer os seus fillos a traballar, entonces pois os nenos están por aquí. Tuvemos contratación de rapaces moi novos que estaban estudiando, que lles permitía gañar uns cartos para estudiar. Vilas pequenas e medianas ven no verán unha porta que se pode abrir máis para crear traballo e tamén oportunidades de negocio para os veciños. As viaxes do Inserso poderán reservarse xa a partir do 14 de setembro, aínda que de xeito gradual. As axencias de viaxes e os interesados xa ultiman os preparativos ca dúbida de se haberá prazas suficientes en Benidorm, que é un dos destinos favoritos. Faltan menos de 2 semanas para que comece setembro e algúns xa se organizan para solicitar información arredor do programa do Inserso. O día 14 abre o prazo para facer as reservas. Preto de 900.000 prazas. O 50% destinadas ao turismo peninsular, arredor do 25% ao insular. Destinos históricos como Benidorm poderían cambalear segundo as advertencias que fan desde o sector hostaleiro da Comunidade Valenciana. Apuntan cara á revisión das tarifas coa fin de garantir o que consideran os custos reais na prestación do servizo. En todo caso, os das Canarias e as Baleares mantéñense entre os máis demandados polos galegos. Son os destinos que máis pide a xente, pero os que menos plazas teñen sempre, os que antes se acaban. A nivel logístico, prevese moita actividade e as axencias xa están a recibir chamadas. Na provincia da Coruña temos 10 minutos para reservar todo, porque en 10 minutos acábanse as plazas. Algúns posibles beneficiarios optan por concertar unha cita. Cando veo a carta, a solicitud. Ando así como miña nai tamén se vai a jubilar agora recientemente, pois si que lle vai interesar participar no programa do Inserso. Consolidando novidades como a reserva de prazas para viaxar con mascotas. Venimos agora ata Ceuta, ali a policía desaloxou de forma voluntaria centos de inmigrantes da praia do Trampolín para que se instalen en campamentos. Danos a última hora desde ali José Antonio Rodríguez, que é compañero de Canal Sur. Adiante. Muy cerca de la frontera con Marruecos, muy cerca del barrio del Príncipe, el gobierno ha instalado el primero de los puntos que van a servir de refugio para esos migrantes que permanecían alojados en la playa del Trampolín. A primera hora de la mañana, un fuerte dispositivo de la Guardia Civil, la Policía Nacional y funcionarios del Ministerio de Inclusión, Seguridad Social y Migraciones desalojaban para trasladar hasta aquí a pie, hasta este lugar, a esos migrantes. Aquí recibirán atención médica, recibirán comida y estarán sobre todo al refugio de una lluvia que ya ha empezado hoy a caer sobre Ceuta. Ben, o Goberno insiste no seu plan de trasladar 500 nenas e adolescentes á península. O PP defende que deben regresar cas súas familias. Foi a primeira hora da mañá cando comezou a operación para desaloxar o asentamento que estableceran na praia ceutí do Trampolín ata 5.000 inmigrantes dos máis de 70.000 que cruzaron a fronteira entre Marrocos e Ceuta na entrada masiva de finais de xullo. Un amplo despregamento da Policía Nacional, Local e Garda Civil indicoulles que recollesen as súas pertenzas e organizounos para trasladalos a 2 das 4 novas instalacións de acollida, diferenzando entre inmigrantes de orixe subsahariana e de orixe magrebí. O obxectivo de separalos é evitar
evitar que se produzan enfrontamentos, xa que nos últimos días a policía tivo que intervir en varias liortas. O desprazamento produciuse sen incidentes. Os trasladados accederon a ser reubicados sen amosar oposición. Está previsto que o resto de inmigrantes que permanecen na rúa sexan trasladados a instalacións de acollida nos próximos días. Estamos cumpliendo los plazos. Ya el lunes anunciamos 1.500 plazas de manera inminente. Hoy, jueves, ya están activas 1.800 y próximamente, muy pronto, iremos contando las siguientes plazas en los distintos recursos en los que estamos trabajando. Entre o Ministerio de Xuventude e Infancia segue adiante co seu plan de trasladar 500 nenas de Ceuta á Península, mentres o PP insiste, os menores inmigrantes deben regresar coas súas familias. ¿Qué está pasando en Ceuta para que el gobierno quiera sacar de allí a esas 500 niñas? Hay algo que no nos están contando. Y porque lo que dice nuestra ley, lo que dice la Unión Europea y lo que nosotros como Partido Popular estamos defendiendo es que el interés superior del menor es estar con su familia. Tamén a Comisión Europea mantén a expectativa de que todos os inmigrantes que ingresaron en Ceuta a finais de xullo sexan devoltos. Nas estradas hai que extremar a precaución e máis cando se trata dun transporte público como é o autobús. Fíxese nestas imaxes. É un autobús facendo eses e adiantamentos en liña continua. Hai momentos en que invade o sentido contrario. Ocorreu na fronteira con Gibraltar e a condutora está acusada de condución temeraria. Oye, Blanca, ¿qué? Que ha habido un accidente en la cabecera de la 33 izquierda. ¿Un avión? ¿Ha sido aviación? ¿Tú lo has visto? ¿Qué ha sido? Creemos que sí. Tal día como hoxe, pero hai 18 anos, o avión de Spanair que facía a ruta entre Madrid e Gran Canaria estrelábase só uns segundos despois de sair do aeroporto de Baraxas con 172 persoas a bordo. Morreron 154. O accidente, o máis grave en décadas en España, cambiou para sempre as normas de seguridade aérea. Tamén se estableceu o día 20 de agosto como o Día Nacional das Vítimas de Accidentes Aéreos. Hoxe, nas Canarias, de onde eran a maioría das vítimas, volveron recordalas con varias ofrendas florais. Tamén en Madrid recordaron con flores as vítimas. Xa puderon regresar ás súas casas unhas 3.500 persoas evacuadas onte por un incendio en Aldea del Fresno, en Madrid. Tamén está estabilizado o de Riglos, en Huesca. En Cáceres, o incendio de Las Urdes continúa afectando un milleiro de veciños. A baixada nocturna das temperaturas permitiu que os medios aéreos puidesen retomar os traballos de extinción no incendio de Las Urdes, en Cáceres, que segue activo e afectou xa preto de 5.000 hectáreas. 400 persoas permanecen confinadas e outras 600 que foron evacuadas continúan sen poder regresar ás súas casas. Onde sí se produciu esa imaxe foi en Riglos, Huesca. Os veciños de 13 vilas afectadas polo incendio declarado hai 10 días están xa de volta nos seus fogares tras lograrse a súa estabilización. Afortunadamente han estado todos los medios aquí desempeñando un trabajo extraordinario. Contentas poco, pues que eso de salvar, y eso que hemos tenido suerte, que todos los pueblos han salvado. Hoy ha sido gratificante volver. No hay ceniza, no hay humo, está el monte más negro. La reflexión de este verano, que por desgracia todavía no ha acabado, es que tenemos que multiplicar los medios, tanto en la limpieza de los bosques como en los medios que las brigadas tienen para luchar contra los incendios. Ha habido de todo para ellos, hasta hace 2 días que nos prohibieron dar cafés porque el agua no es potable, pero bueno, la gente está muy contenta por haber tenido algo donde poder tomar sus refrescos, sus aguas, todo porque les hacía falta, la verdad. Tamén mellorou con rapidez a situación en Aldea del Fresno, en Madrid, onde o mércores pola tarde se rexistraba un incendio que obrigou a decretar o nivel 1 de emerxencia. Tras arrasar 330 hectáreas e aproximarse ás casas, o vento calmo e a caída das temperaturas facilitaron o labor dos equipos de extinción durante a noite. Os arredor de 3.500 afectados están xa de volta nas súas casas.
En Granada, a terra volveu tremer esta madrugada. Eran as 2:15 da mañá e nesta ocasión o terremoto tivo unha intensidade de 3,4 graus na escala de Richter, algo menos que os de días anteriores. Con todo, os veciños seguen sentindo pánico e moitos durmiron na rúa por segunda noite consecutiva. Ben, aquí en Galicia os termómetros dannos hoxe un respiro, pero noutros puntos de España pasaron unha noite infernal. En Valencia, por exemplo, viviron a noite máis calorosa desde que hai rexistros. Os termómetros non baixaron dos 30 graus en toda a madrugada. Nos tenemos que venir aquí a pasear un poquito y en la noche en casa, ventilado toda la noche. Es la única forma de soportarlo. El calor es sofocante. Pero bueno, habrá que aguantar, no queda otra. Exagerado el calor que hace esta noche. Es tremendo, hoy hace un bochorno, no un bochorno, un calor, un aire caliente, pero de miedo. Ben distinto é o panorama en Sevilla, onde caeu unha chaparrada despois de 100 días en chuvia. Caeron 10 litros por metro cadrado, unha cifra pouco habitual en pleno mes de agosto ali. Un repartidor asegura que viu un león solto por Toledo e avisou os servizos de emerxencia. 24 horas despois, un amplo dispositivo busca o animal por terra e por aire, mesmo con helicópteros e drons. Polo de agora non consta que falte ningún felino dos zoos da zona, pero varios concellos pedironlles aos seus veciños que anden con ollo. Fíxense, así está hoxe a Praza do Obradoiro de Santiago. Ata aquí chegou a cola para acceder ao interior da catedral. Decenas e decenas de persoas agardando para entrar pola porta de acceso ao templo na Praza das Praterías. Ben, ata 2 horas chegaron a agardar algúns. Moitos peregrinos, pero tamén veraneantes na costa aproveitaron o día gris para achegarse á Compostela. Dende Praterías ata Obradoiro, unha ringleira de centos de turistas e peregrinos á espera de entrar na catedral. Moitos non pensaban agardar tanto tempo, algúns ata 2 horas. Hombre, a ver, me intuía cola, pero no me esperaba tirarme como 20 minutos parado a 5 metros de la puerta, la verdad. Hemos estado en Roma y tal, pero aquí nunca habíamos estado y la verdad que no lo esperábamos. Soy consciente, pero como mi mujer y mi hijo quieren entrar, pues yo detrás. Que será un par de horas más o menos, ¿no? E claro, moitos son conscientes de que este amoreamento contribúe a que a cidade perda algo de maxia. La puede perder un poco, pero al final yo creo que si tienes ilusión es lo que importa. El turismo masificado destruye parte de la magia del casco antiguo de la ciudad. Nosotros que somos de Córdoba lo vivimos diariamente. A este fluxo masivo de visitantes contribúe hoxe o Océano Obrado. Veñen turistas da costa a visitar Santiago como plan alternativo á praia. Pensamos que, bueno, que hacer aquí en un día de lluvia en Galicia, pues, o Santiago, Pontevedra, o bueno, pues a dar una vuelta a algún lado. Para evitar as longas ringleiras de entrada, o propio templo recomenda facer a visita a primeira hora da mañá e evitar as horas centrais do día. Quizáis así se pode disfrutar con máis calma, se é posible en agosto, do percorrido polo catedral. O mellor para moverse hoxe en Santiago foi ir a pé, porque en coche non foi nada sinxelo. Xuntouse a chuvia co peche dunha das rúas principais do ensanche. Sheila Bermúdez. Pois si, Carlos, a Rúa Doutor Teixeiro, en pleno ensanche, permanecerá pechada hoxe, mañá venres e o luns 24, de 8:30 a 7:30 da tarde. Fora dese horario e a fin de semana poderase circular sen problema ningún. O motivo, estánse a realizar unhas obras de asfaltado, financiadas, por certo, a través do imposto ás estancias turísticas, coas que se pretende mellorar as rúas de Santiago. Así que atentos todos os condutores e condutoras que teñan previsto vir á capital, porque ademais estes cortes están xerando bastante tráfico na contorna de Praza de Galicia. Que alegría hoxe poder falar da chuvia que veu bastante repartida con choveu en zonas xa das 4 provincias galegas, quizáis a provincia máis agraciada foi a de Lugo e achéganse as precipitacións como ven a provincia de Ourense, onde de forma puntual podemos ter algunha tormenta nesas zonas altas, chuvias e descenso evidente das temperaturas. As máximas, se as comparamos coas de onte en algunha zona do interior, pois caeron alrededor dos 8 graus, como por exemplo en Lugo, onte 31, hoxe alrededor dos 22, e como sempre, despois de Terio e información deportiva, contamos como se presentan os próximos días.
Os robots parece que chegaron para formar parte das nosas vidas. Estes días mostran as súas habilidades no maior congreso de robótica do mundo, na China. Podémolos ver bailando perfectamente, sincronizados, brincando, boxeando, en fin, facendo todo tipo de cousas. Que pasen unha moi boa tarde. Ata loguiño.